Bueno, primeiro de nada, antes de facer a oración, moitas grazas a todas e todos os que estades aquí. Iso en primeiro lugar. Nos hoxe queremos agradecerlle as máis de 9.200 viguesas e vigueses o apoio que nos acaban de dar para acadarmos estas seis actas no Parlamento Galego. E que nos interpretamos, ademais, como o inicio da remontada que imos continuar. Pensamos que se seguíramos coa campaña outros 15 días, pois aínda falaríamos de uns resultados mellores. Porque, bueno, creo que a campaña foi moi clarificadora e foi aumentando en intensidade e en ilusión. E iso tamén se nota un pouco, creo, nos resultados, non? Os resultados son froito do traballo. Ben, do traballo que fixeron as persoas que estiveron no grupo parlamentar estes 4 anos, e entre elas quería sinalar a Carme Adán, que agora non a vexo, pero que estaba aquí. Defendendo os intereses das viguesas e dos vigueses, bueno, de toda a comarca de Vigo, de toda a Pontevedra, en fin, facendo o traballo que tiña que facer, non? E tamén é resultado do traballo que fixestes vos, as que estades e os que estades aquí agora e os que non, das militantes, dos simpatizantes, de todas as persoas que estes días ao redor de nós, pois eso, nos axudaron a facer repartos, a, en fin, até a poñer unha mensaxe no Facebook. Todo foi útil e hai que recoñecelo. E outro día no meeting de peche non tiña tempo para falar de máis cousas, pero me quedaba iso no corpo sin dicir, non? E agradecerlle tamén, como acaba de decir agora Ana, pois as organizacións que nos acompañaron nesta campaña e nesta viaxe, non? A FOGA, o PCPG e tamén aos candidatos independentes que non pertencían a ningún partido que estaban na nosa candidatura de Pontevedra. Tiñamos todo en contra. Partíamos cuns incéritos que dicían que non tiñamos nada que facer. E contra iso temos estes resultados. E é o noso esforzo e é o noso traballo. E vamos a seguir estando no Parlamento e sendo determinantes. E iso é moi importante. Eu creo que esta alegría que temos hoxe e que estamos expresando é esa alegría, non? E é unha alegría que é normal que a sintamos porque efectivamente nos deron por perdidos, pero estamos aquí e vamos a continuar traballando. No caso concreto da candidatura de Pontevedra, con Bará e con Monse, que van a seguir dando o todo por defender os intereses de Vigo e da súa comarca, non? Pensade que máis do 60%, non sei, o mellor pois o 66%, máis do 60% das viguesas e dos vigueses non votaron o Partido Popular, non votaron por continuar con estas políticas que nos están agredindo día a día. Recuperamos a confianza de moitas persoas, recuperamos voto, pero iso non quer dicir que chegaremos a ningún lugar, sino que nos aspiramos a continuar, nos conformamos, pensamos que do que se trata de continuar recuperando apoios e que nese sentido, digo, ten que ser decisivo. E como decía agora, non estamos satisfeitos por unha cuestión e é porque o Partido Popular revalida unha terceira maioría absoluta e iso é unha mala noticia. E desde logo, bueno, pues tamén é un resultado, como lle preguntaban despois, que, en certa maneira, non se debe a mellor tanto o que eles fixeron en 7 anos, sino o que non son quen de facer outros, por exemplo, a nivel de Estado, para trasladar unha mensaxe de superación do Partido Popular. E nada, que comezou o tempo novo, temos que aproveitarlo, temos que continuar con este impulso e temos que seguir traballando coa xente na rúa e deste Parlamento levando a súa voz e traballando por o noso país, que é o que queremos facer sempre. Moitísimas grazas.